Algo máis de 400.000 euros por 2 euros da aposta. Este é o premio que recibirá o afortunado acertante da quiniela que resultou premiada, ademais por partida dobre. Desde enero que déramos a Bonoloto de 5 máis complementario, volveunos a caer a quiniela de fútbol. Que, vamos a ver, é unha cousa non moi habitual porque cubreu a mesma quiniela dúas veces, o sea que sería un premio, serían dúas de 15 e dúas de 14. Isto correspondería a unha delas e sería o doble, o sea que serían sobre 400.000 euros. A retención da Hacienda pois quedaría sobre uns 340.000 euros, máis ou menos. Foi o propio afortunado quen lle deu a noticia ao propietario da administración, posto que nada máis de catarse, ben cedo esta mañá presentouse no establecemento coa boa nova. Por el, non sabía nada. Chamoume Loterías un pouquiño máis tarde, ás 8:30 foi cando me chamou Loterías, pero el xa estaba ás 8 da mañá esperando por min aquí. Joaquín Valeiras agarda que este premio supoña un revulsivo para as vendas, que se viron notablemente reducidas coa pandemia. Notouse un descenso máis ou menos sobre un 20% de descenso notouse nas ventas. Parece que agora empeza un pouquiño a repuntar, pero non chegamos aos niveles de antes da crisis, pero sí que se notou o descenso. A ver agora se anima un pouco máis, porque normalmente cando toca un premio veñen 2 ou 3 meses que as ventas suben un pouquiño, suelen subir un pouco.